María Isabel Alonso, Diana Kerr, Dolores Vargas Silva, Josefina Martínez Utrillo ou María Magdalena Moreira son só 7 das 972 mulleres asasinadas en España dende o 1 de xaneiro de 2003. Onte, no Día Internacional para a Eliminación contra a Violencia de Xénero, volvimos a encher as rúas berrando unha mensaxe clara. Non toleraremos máis violencia. Non toleraremos máis acosadores, agresores, maltratadores, violadores en manada e asasinos. Edúcasenos as mulleres, a metade da poboación, para que vivamos no silencio, para sermos dóciles e sumisas, pero non máis. Fronte a que nos cale, berraremos máis forte, e fronte a que nos oprima, estouparemos. O patriarcado ten os días contados. As mulleres este ano, 2018, dixemos basta en todo o mundo. Onte tamén foi un día de lembranza, cara a todas esas mulleres que xa non poden berrar porque foron asasinadas, e por todos esos nenos e nenas asasinados ou os que teñen que vivir no inferno da violencia. Reivindicación e dar a ver esas 16 mulleres que cada día de media en Galicia, segundo datos da Fiscalía, sufren violencia física e psicolóxica, agresións á liberdade sexual, ameazas, coaccións ou son privadas de liberdade. E por esas máis de 3.200 mulleres galegas que están baixo protección policial porque teñen a súa vida ameazadas polas súas parellas ou esparellas. Fruito do machismo imperante desta sociedade na que vivimos, nós creémosvos. Tamén reivindicamos a nosa historia, esa que non figura nos libros de texto. Como Concepción Alerán, escritora, xornalista e activista galega, na loita pola igualdade de xénero. Foi pioneira do feminismo xa hai 2 séculos, Rosalía de Castro, que no seu poema Xustiza pola man do 1880 fai un chamado reivindicativo contra a xustiza patriarcal que ainda hoxe nos atravesa. Ou como Olimpia Valencia, María Miramonte e Pura Lorenzo, mulleres da Irmandade da Fala de Compostela, que impulsaron o feminismo reivindicando dereitos políticos para Galicia, xa hai 100 anos. O día 25 de novembro do ano 1960, os corpos das irmás Mirabal foron atopados no interior dun coche fundido nun barranco. Horas antes, Patria, María Teresa e Minerva Mirabal foron asasinadas baixo ordes directas do ditador Rafael Leónidas Trujillo. A pesar de que houbera un intento porque parecese un accidente, as mulleres foron apaleadas ata morrer, e nunca houbo dúbida de que foran asasinadas. Elas lideraban o principal movimento de resistencia contra o réxime dictatorial, e crese que foi o seu asasinato o principal detonante da caída do mesmo. Dice tamén que un tempo antes, as 3 irmás foran invitadas a un baile polo propio ditador. Este estaba interesado en Minerva, pero esta rexeitouno e o abofeteou en fronte de todo o mundo, o que fixo que en Trujillo nacese un odio desmedido cara a ela, que acabou co peor dos desenlaces posibles. Isto ocurriu na República Dominicana, pero foi en Colombia, no ano 1981, 21 anos máis tarde, cando se celebrou o primeiro encontro feminista latinoamericano e do Caribe e se declarou o 25 de novembro como Día contra a Violencia Machista. 10 anos despois, iniciouse unha campaña de 16 días de activismo contra a violencia de xénero, que propuxo medidas para a súa erradicación. No 1999, marcouse oficialmente como Día contra a Violencia de Xénero e a ONU invitou a distintos gobernos e organizacións a crear actividades para sensibilizar, concienciar e informar a xente. Aqueles que ten fama de honrados na vila roubaronme tanta blancura que o tiña, botaronme estrume nas galas dun día. A roupa de cote puxeron mentiras, nin pedra deixaron en donde eu vivir. Sin lar, sin abrigo, morei nas cortinas. O raso cas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería. Morreron ca fame que tiña. Quedei deshonrada, murcharonme a vida. Fixeronme un leito de toxos e siglas. E tanto os raposos de sangue maldita, tranquilos nun leito de rosas dormindo. Salvádeme, xueces, berrei. Tolería, de min se mofaron, vendeume a xustiza. Bon Dios, axudeime, berrei. Tanto alto que estaba. Bon Dios, non moir. Entonces, cal loba doente ou ferida, dun salto con rabia pirei a focio. Rondei paseniño, e a lúa escondíase e a fera dormía, cos seus compañeiros en cama murida. Mirei con calma e as mans estendidas, dun golpe, dun sol. Deixeinos sin vida, e ao lado contenta senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba de día. E entonces cumpreuse a xustiza. Eu neles e as leixes na man que os feliz. Sabía que ia doer, como cando pos o brazo antes, de que te atravesen coa agulla, e che extraian o sangue, como cando respiras fondo, tras un ataque de ansiedade, como cando bebes o último ron, homenaxe, e vas dormir, ou como cando te golpeas e segues camiñando, coa ferida latexando.
Sabía que ia doer, pero aínda así saquei o corazón. Puxeno nas túas mans e pechei os O ollos. paso. Do amor ao odio hai un paso, din. Do amor ao odio, hoxe e tristemente dende hai moito. Hai un golpe, hai un insulto, hai un ti aí, hai unha dor, un prazer negado ou arrebatado. Hai unha morte. Do amor ao odio, dende hai un tempo é unha historia. Hai unha violencia romantizada que nos estrangula. Hai unha rabia en cada muller que aínda respira. Pilleína entre os pinos sona. Alba de medo tornou. Quixo fuxir, mas non pudo. Que sabe que peixe eu son. Rogárame de rodillas me rogou. Tembrou como a vara verde que estremeza a virazón. Calquén teme ser oído. Dixo, pídocho por Dios. Estás fresca, lle contesto. Vente a min como oracións. Non solta nunca o raposo a galiña que pillou. A Sarazugal e o meltodo non solta a flor o abellón. Nin a branca e doce pomba larga un montesío azor. Contárame que se te metes unha rá en auga moi quente, pon todas as súas enerxías en pegar un chimpo para salvar a vida. Pero se a metes en auga fría e logo vas quentando, morre na auga fervendo sen darse conta do perigo. Iso pasa co maltrato. Vou vos ler un par de poemiñas curtos deste libro que dos días escuros, que escribín eu, un poemario que versa todo el sobre a violencia de xénero, especialmente pois sobre o maltrato psicolóxico, que é algo moito máis perigoso porque non adoitamos velo tamén como maltrato físico. Diría así: mira como aboian entre as xerfas os restos do naufraxio, esta loucura do corpo mutilado, dos ollos turbados polo espanto, da boca solagada de silencios, dos pés que non van nin volven de ningures, esta vertixe de saberme desmembrada. Que son agora? Quen me lembra como era antes? Quen me reconstrúe? Quen a facer destes anacos a persoa que fui? Este outro poema que cerra, que pecha o poemario e que di así: despois falarán de min, serei o derradeiro número da funesta lista, a crónica dun suceso lamentable, precedida das noticias económicas, tamén lamentables, á hora do xantar. Alguén fará un comentario a teor da traxedia, alguén que me coñece pouco ou nada. Unha tremenda desgraza, estamos todos consternados. Quen podía imaginar? Non había denuncias, un minuto de silencio. As flores amoreadas murcharán de inanición. Brota xa como a min, celebraremos a mesma condición de seres transitorios, volátiles, efémeros, nalgún lugar incerto do país de nunca xamais. Será o último día do burka. Logo, haberá un tempo para a dor e a carraxe, para a sede de vinganza e os tribunais, pero nunca para a xustiza. O esquecemento esvarará como anoitecida por debaixo das portas, silente, apenas presentido. Só algunhas luces continuarán accesas permanentemente. Os mando o eco da risa esvaecida, que aínda resoa no corredor, da voz que vai e ven en transhumancia hostil e caprichosa, evocando o rostro que se acosta a rescatar da memoria. Finalmente, só algúns corazóns esnaquizados lembrarán a meu nome. Por aqueles por aquelas que choran ou choraron, as súas vaguas como choiva o chan enchouparon. Agora hai moitos e moitas que plácidos descansan, agora hai moitos e coa xustiza os preparan, para darlles un merecido, por romper moitas almas, por homes e mulleres, de dous xéneros distintos, para que dunha vez aprendamos que imos polos mesmos camiños. Agora as feridas cerran, o 25 de novembro, e recordamos dicirlle adeus á violencia de xénero. Temos mesmos dereitos, e só unha petición, ser respetados é a solución. Non ao maltrato, non á violencia, non aos golpes e non aos insultos, non ao medo nin ao sofrimento, non ás prohibicións nin á cobardía, pero si a liberdade. Eu son libre, nada pode conter a marcha dos meus pensamentos, e eles son a lei que rege o meu destino. Non significa non, asume. Ti non tes o dereito de forzar a quen non quere. Non significa non, recorda. Non se ten as relacións se un dos dous non quere. Pareceme vergonzoso ter que seguir loitando porque unha muller pode soa pola da roba camiñando, que se siga cuestionando a súa forma de vestir, por levarse aí o vestido diga onde vas así, que teña que ser valente en vez de poder ser libre, que por ser muller viva con medo inadmisible, que se tío liga moito se son máis banda da banda, o máis guai da banda, pero se fai unha muller se pense que é unha porca. Basta o machismo, a muller non é inferior, nin o obxeto nin unha esclava que se deba a ese señor. Basta o machismo, o home non é superior, nin ten dereito a decidir para ela o mellor.
Ti és un maltratador, se te crees mellor que a ela, non penses que o que dis se faz non lle deixa huella. Que mama non mata, nin humilla, nin maltrata, e o home que o fai non é un home, é unha rata. Non significa non, asúmeo. Ti non tes o dereito de forzar a que non quere, non significa non, recórdao. Non se tiene relación se un dos dous non quere. Voaron como os machos, vaya sol, levantouse un vento de voz. Medida nada poética. O teu amor mide menos de 7 sílabas, 3 de maltrato. Cando as vexo pasar algunha vez mídome, que sentirán elas, as que decidiron ser perfectas, conservar a toda costa os seus matrimonios, non importa como lle resultara o marido. Cando as vexo pasar tan dignas e envellecidas, os fillos e as fillas xa se foron, na casa só elas quedaron, con ese home que algunha vez quixeron. Pregúntome, atreveránse a imaginarse viúvas, a soñar algunha noite que son libres e que volven por fin sen culpa? O home que me queira deberá saber descorrer as cortinas da pel, atopar a profundidade dos meus mollos e coñecer o que está en min, a andoriña transparente da tenrura. O home que me queira non quererá posuirme como unha mercancía, ni exhibirme como un troceo de caza. Saberá estar ao meu lado como es un amor con que eu estarei ao seu lado. O home que me queira fará poesía coa súa vida, construindo cada día coa mirada posta no futuro. Por que berras a muller? Por que berra? Vai ti saber. Esa muller, por que berra? Vai ti saber. Mira que fermosas flores. Por que berra? Xacintos, margaridas. Por que? Por que que? Por que berra esa muller? E esa muller, vai ti saber. Estará tola esa muller. Mira os espellos. Será polo seu corcel, vai ti saber. E onde oíches a palabra corcel? É un segredo esa muller. Por que berra? Miras margaridas. A muller, espelliños, paxariños, que non cantan. Por que berra? Que non voan. Por que berra? Que non estorban. A muller, e esa muller, e estaba tola a muller, xa non berra. Acordaredes vos desa muller? Voces de morte soaron, que xa non soan, chorando sangue, as agullas do reloxo espera, deterse no preciso instante, para certificar a hora exacta da morte. Outra muller, de cera, en mans do seu asasino, que xoga a quebrar o seu destino, da forma máis cruel. Mírame agora que son silencio, eternidade. Mírame o meu corpo branco, case azul na quietude. Son Ofelia de novo, aboiando nas augas, arrastrada na historia do mundo a túa imaxe. Ofelia case azul, xa para sempre muda, inmóvil perfección de obxecto posuído. Ergue a man Ofelia, esa man que ainda leva o sangue, a pel, a proba do delirio comunal. Non me pegues que me doi a alma e o corazón. Non son un obxecto que usas, nin a túa propiedade, señor. As cicatrices que me deixaches na mente e no corpo, crendo que son a túa escrava, pensando que son meu dono. Non me pegues que sufrindo paso a noite inteira, e o meu amor vai agonizando na escuridade máis negra. Mancaronme as túas palabras, os teus golpes arrefían a miña alma, violencia verbal e física sobre o meu corpo se lanzan. Noto o teu ollar de lume, queimando as miñas emocións. Vesme con aversión, embriagado nos teus licores. Os teus berros enchen a casa, os nenos miran e choran. Golpeasme sen piedade, tirando e rompendo as cousas. E de súbito, entre as túas mans, o meu corpo xa fose en vida. Pégame, que xa non sinto, nin me doen as feridas. Sempre baixa ollada, as súas palabras mutiladas, e non pode case nin falar. É a trama moi escura, só a séntase insegura, e non pode nin pensar. A esperanza está truncada, ela baixa a ollada, bate no seu amor. Escondida na mentira, asfíxese e xa non respira, ocultando a súa dor. En silencio doloroso, entre o pranto e o solouco, non se pode despertar. Na voz do seu inimigo sempre recibe castigo, pois a queren silenciar. Cumprindo unha cruel sentencia de maltrato e de violencia, oprimen o seu corazón. Con temor en cantiverio, o seu destino é un misterio, sufrindo no seu cuarto. Sempre baixa ollada e séntese abandonada, prisioneira do temor. Desamparos e consolo, axéñase ao ceo, que termina a súa dor. A rosa branca, curvas, signos vermellos na
na desolación. Primavera foi prender lume as inxurias que me xeaban. Verse no espello, pensar en Hiroshima despois da guerra. Búsquedes lonxe de marca sombra e xa non tedes. Non é princesa, cántase dona do seu puño detido, Francisco Castro. Pide un sorriso, despois un campo morto, labios e dentes. Non é non, cando digo non é non, non é tal vez, non. Unha nena foi violada e ela non dixo nada. Cando se topou co agresor, en morte rematou. Unha rapaza foi secuestrada, estando a 50 metros da súa casa. 3 días durou, ata que un home a asasinou. Unha muller foi maltratada polo seu marido, que lle pegaba. Cando ela o denunciou, o marido a atacou. O problema está normalizado, pois en moitos sitios está pasando. Pero non nos rendemos ata non ter loitado todo o que elas tivesen dado. Mírate así, que cangrexo monstruoso trazou a tua infancia. Que malleira paterna te xerou po barro. Que tristes omisións te fixeron descabar. Non escapes aos teus ollos. Ainda que ninguén te mate, es cabalo. Ainda que ninguén te apodrente, estás pobre. Deus te amparo, ou mellor, Deus te revela. Con cada golpe asestado, con cada insulto emitido, con cada imprecación dirixida a cada muller que elegiste como compañeira, estarás consumindo a tua propia desgraza, a tua propia miseria. Saír corrente, cantas veces che fixo calar, canto tempo fresca aguantarás, cantas vaguas vas guardar no teu vaso de cristal. Se tes medo, se estás sufrindo, tes que vear e saír correndo. Unha nena triste no espello, mírame prudente e non quere curar. Hai un monstro gris na cociña que rompe todo e que non para de berrar. Teño unha man no pescozo que con sutileza me impide respirar. Unha venda tapa meus ollos. Podo lir o medo a cherar. Sí. Teño un nó nas cordas que ensucia a miña voz ao cantar. Teño unha culpa que me aperta, pousase nos meus ollos e cústame andar. Pero dibuixei unha porta violeta na parede e ao entrar libereime. Como se desprega a vela dun barco. Despertei nun prado verde moi lonxe daqui. Corrí, berrei e rí. Se o que non quero, agora estou a salvo. Ás veces, na morte allea emerxe a propia morte como unha moza macabra e sinto o gume afiado do seu bafo en cada volta que a chave dá na pechadura e nada me paraliza máis ca este son perverso. A cada paso que se achega prepárome para a estocada mortal, sen implorar, sen mendigar, sen resistir. Pero pasa, caprichosa, e perdoa-me a vida, ou quítama. Apenas hai palabra, é unha morte. Canella sen saída, é outra. Medo, chamámoslle muller, mas ten en nome, como falar de espiña, a dicir rosa. Todo foi un camiño cara ao sangue. O noite máis a pomba nunha casa. Nunca se entra pola violencia dentro do corazón, dixo Winston Churchill. O control non é amor, é violencia psicolóxica, dixo Silvia Congos. Non deixes que a tua parella ocupe todo o teu ser e a tua mente, de tal maneira que non haxe lugar para ti. Amar non é desaparecer, Walter Rizzo. Ponlle fin para ter un principio. Paulo Coelho. Son unha ringleira de enloitadas sombras, sempre vivas, caladas, sempre mortas. Bolboretas de inverno en alfinetes, alondras tristes, para sempre mudas. Esculpiron as súas risas sobre mármores fríos, deixaron aos seus fillos as soas no aire, e xa os seus ollos cegos rondan por abismos. Son mulleres sen home, sen idades. Levantan as súas voces na ausencia, esperando unha luz que a redima, do terror, da inxuria, da forza. Non piden nin a paz nin a palabra. Queren ser os escudos da ferida, a memoria tenaz, a dolorida sen razón dunha morte anunciada, denunciada. Elas, as sempre mortas e as sempre vivas. A Lei Maria da Penha está em pleno vigor. Não veio para prender homem, mas para punir agressor, pois em mulher não se bate, nem mesmo com uma flor. A violência doméstica tem sido uma grande vilã, e por ser contra a violência, desta lei me tornei fã, para a mulher de hoje não ser vítima de amanhã. Toda mulher tem direito de viver sem violência, é verdade, está na lei, que tem muita eficiência para punir o agressor e a vítima dar assistência. Está no artigo 1º, que a lei visa coibir a violência doméstica, como também prevenir, com medidas protetivas e o agressor punir. De Tião Simpatia. O bardo usa o seu puño de ferro. O puño de ferro cargado nos vales. O puño que sempre peta na muller. A costela adénica o repouso do guerreiro. 14 denuncias na comisaría. 14 impresos impregnados de sangue.
A policía atende a amable muller. A policía viste o uniforme de home. O home non chora pero viola. Os homes píllanos entre os pinos soas. Na parede da comisaría hai un calendario azul. Na bandeira da tribo tamén hai unha franxa azul. De azul as lámpadas fluorescentes para as moscas. De azul a cámara dos produtos congelados. De azul a camisa do comisario de banca. De azul a coiraza do corpo de policía. De azul as batas das internas do psiquiátrico. De azul a casaca dos pistoleiros da guerra. Cando se descobre unha enfermidade perigosa, pode chegar a causar centos de mortes. Entón, comezase a investigar para atopar unha cura ou un tratamento. Entón, comezase a previr a xente das consecuencias que pode implicar a enfermidade. Entón, comezase a tentar reducir o número de contagios. Pódense tardar anos en achar unha cura, pero sempre se desenvolve tratamentos ou menciñas que conteñan a enfermidade e impiden que se propague. E, entón, por que non se lle dá a mesma importancia a algo que é pouco menos que unha enfermidade? Entón, por que non se intenta reducir o número de mortes que causa, que xa foron case 1000 en España nos últimos 15 anos? Entón, por que non buscamos unha cura para a violencia de xénero? Nada foi suficiente. Roubaches o que ninguén che deu, para logo matarme, e non foi suficiente. Usaches o meu corpo, e despois liberaches este río de sangue, para afogarme nel, para matarme, e non foi suficiente. Porque entón golpeaches, con saña, reincidente, este rostro desfeito, para que ninguén vise o terror, cristalizado, nas pálpebras abertas, e non foi suficiente. Que a boca e os ollos xa non poideran dar, noticia do meu nome, non era suficiente. E non foi suficiente. Borrar a vontade, a vida, borrar a identidade, que fora testemunha, non era suficiente. E un a un, cortaches cada dedo, cada uña cortaches, as uñas que guardaban as probas do teu crime, e non foi suficiente. Non foi suficiente. Porque prendiches lume ao que de min quedaba, para que non quedara nada. Nada do que eu fora. Teimaches en borrarme, anularme, desaparecerme, e non foi suficiente. Quedo diante do teu sortego gredado. Imagino que te derramaron por ter nacido femia. Mercadoría, serva, posesión. Por desoído. Destemida, os voceiros de Deus superconcentrados. Especuladores do statu quo. Por espertar muller neste pesadelo de homes. Que o propio da vergoña tiñen a mísera soma de home, canta a muller a voz e a man alta, consumindo en vida que non é súa serva, sembrando de golpes e de reproches e volvendo os seus días en escuras noites a quen debería ser súa mãe. Fixen un toquete no corazón, coa venda que me puxeches nos ollos. Agora que vexo, estou un pouco mareada da realidade, e a boca sabe a decepción sanguinolenta. É unha hemorraxia amorosa grave, todos din, xa deixarás de sangrar. Pedimos unhas cantas cervexas. Antes de que o camarero remate de servilas, o home que está nesa esquerda saca un billete. Eu invito, paga que o camarero dalle as voltas. Temos que dalle as grazas, pero a mí non me apetece. Non me gusta que me inviten a nada. Non me gusta ter que iniciar unha conversa con unha persoa que non coñezo só porque ten cartos e o son inimitable. Ele choca a súa cervexa coa copa que ten o home na man. Este mira de arriba abaixo como se ele fora un coche e el un túnel de lavado. Dispoñémonos a marchar, pero o home agarra do cabo da ele. Ela mira sorprendida. Non marchedes aínda, podemos pasalo ben os tres. Ele soltase da man e dille que non. Grazas, que as dúas estamos perfectamente ben como estamos. Non serás lesbiana, non? Aquí teño algo grande que te pode curar. Volva a coller a ele e eu, con un instinto reflexo, metolle unha patada na entreverna, pero non o suficientemente forte como para que non poida responderme cunha labazada na boca. Noto toda a cara ardendo, mentre o labio se me empeza a hinchar como unha pelota destas de plástico da praia. Ele colleme da man, asopía para chamar aos seus amigos e saímos correndo do antro, mentre o home berra que nos vai pegar, pero non pode, porque xa non estamos. Él dicía que eu era como un can de raza, pero abandonado pola vida, sucio, cheo de pulgas e coa pera medorida. Que me facía falta o cuidado, o baño, o amor, e prometeu-mo todo. Cumpriuno ao pé da letra. Púxome en cintura co seu cinto, axustei uns dentes en cada desacordo. Compróme cremas desinflamatorias de tubos grosos, mentes que me enchía de psiquiatras. Deume de beber en cunquiñas sucias, do sangue que suaba mentre aprendía a pedirlle perdón. Agora son unha muller de raza, cuidada, inmensa, da casa con Deus. Eu seguín soa deste lado. Era de esperar. Sempre pensara que estaba aquí para pagar polo que fixera. Aínda que xamais viví neste piso, ao exhalar o meu último alento espertei aquí, entre estas 4 paredes. Aquí foi onde eu matei. Pero ti, que pecados cometiches ti?
Ningún. Por fin es libre. Esperaba que el se enfurecese e lle preguntase a berros o motivo de semejante atrevemento. Pero o Ordar era home de poucas palabras. Cruzou a faciana da súa muller cunha sonora bazada, que a mandou contra a mesa, cuxo bordo se lle cravou profundamente nas costelas. Quedouse sen alento e tardou uns instantes en comprender o que estaba a correr. Pero cando esvarou a tochan e un fío de sangre abrollou do seu berzo partido, toda a dor estalou de súpeto no seu corpo con tanta forza que nin siquiera foi capaz de berrar. Alasou e logrou emitir un xemido aterrorizado. Ninguén merece pasar polo inferno que soportou Belicia antes de morrer. Eu quixen salvala, desa vida que ela non escollera. Non saiu ben. E por iso estou aquí dicindo esas palabras. Pero igualmente quererías rescatar o seu marido, un home o que Belicia tamén temía e odiaba. Era mesmo su diploma. Empezou criticándolle a súa forma de vestir, pero ela non lle deu importancia. Pensou que só eran celos, como cando a deixaban ridículo diante dos seus amigos para sentirse o centro de atención. Homes, pensaba ela, son todos iguais. Tardou en darse conta do seu erro, porque era difícil descubrir o engano. El nunca lle levantou a man, nin lle berrou. O seu corpo intacto escondía unha autoestima batida que morría día a día sen que ninguén se despertara. Que me amaba, que daría por min, que subtraería dos seus ollos o sol, para así iluminar o altar no que me adora. Que serían poucos os días que puidese beber sen esgostar a sede, cando nada ver que sen min nos pradairos. Aquí foi onde man mercou aquel vestido salmón moi vaporoso, signo dun amor que nunca puxo. O vestido, quero dicir, o amor aínda me dura, só que cun corte menos vaporoso e tantas feridas como amarimos en el. Nena de ventre cheo, de noite, prematuro, con dúas vidas ás costas, unha malgastada e outra apenas de recheo, precozmente libre, e xa en o caso violado, recinto de existencia fugaz, a estas horas inexunuamente na túa entraña, desgarrada, de baixeza humana, o frío da inefable escuridade, Unha mestura de sangue, aceite e baba escapou da esquina. El sentou con movimentos lentos. Os seus ollos, incrédulos, buscaban unha resposta na mancha de viño tinto nas toallas de mesa. A botella, rodada contra o zócalo, os restos de cerámica e comida no seu lugar. O medo respondeulle en silencio mentres as vaguas humedecen o papel emburrado da receita digna na mano. Non podedes domarme, porque son a fera que vive engaiolada nin a domadora a que só lle permitiron coñecer a vida que anteriores xeracións proseguiu. Son a que está na porta do circo, encadeada, berrando que ambas as dúas deben ser liberadas. Ana ten unha mensaxe pintada de azul no ollo dereito. Ana ten un mal día gravado nos beizos partidos por centro. Ana ten un segredo que non sabe ninguén aínda que non é un segredo. É un día calquera e o último día, é un día destes. Ana cree que o mundo é enorme, pero non o bastante. Ana engana dicindo que se te vas non tardarei en atoparte. Ana non ten claro a partir de cando todo se volveu negro. Pero el dixo un día antes morta que viva, con outro nin insomnios. Ou cando cuspía dicindo a túa vida será puro medo. Abrir as ás e voar, deixalo todo sin facer, e largarse pronto co posto. Quen quere ver o que Ana ve unha noite e outra tamén. A vida é fermosa, pero quen quere ver o que Ana ve? Poderíache dicir que non queda nada, despois destes anos tinguidos de rabia, que doi ante o corpo de non ser amada, estiven a teu lado encadeada. Ás veces a vida me deu tanta rabia que non quixen ver ni sentir que pasaba. Pechaba os ollos, tapaba a cara, seguía a teu lado encadeada. Eles xa non nos someteron as deusas e a nai terra. Amarrada a el, tremer co gozo triste, da que se abaixa. Pinga a pinga, alto sangue berra, o amor fuxiu. Non teña medo, agárdanos un mar e somos velas. Ningunha flor nun puño medrará, terra, auga, ceo. Ninguén merece pasar polo inferno que soportou Belicia antes de morrer. Eu quixen salvala, desa vida que ela non escollera. Non saiu ben, e por iso estou aquí dicindo estas palabras. Pero igualmente querería rescatala do seu marido, un home ao que Belicia temía e odiaba. Ela mesma suplicou. Ela doitaba poñer 3 puntos. Ela borrou 2. Ponlle fin para ter un principio. Nin golpes que doien, nin palabras que firan. Hai criminais que proclaman tan campantes. Mateina porque era miña. Así sen máis, como se fose cousa de sentido común e xusto de toda xustiza e dereito de propiedade privada que fai o home dona da muller. Pero ningún, nin o máis macho dos supermachos ten a valentía de confesar. Mateina por medo.
Porque, ao fin e a cabo, o medo da muller, a violencia do home e o espello do medo do home, a muller sen medo. A esta hora serás a moza exemplar e namorada, a quen enganan e maltratan todos os fillos de puta da terra, o cal non ten menor importancia. Eles sempre volven, compunxidos, as túas saias solícitos, coa cara lavada e coa excusa de sempre, coa cantata eterna. Eu perdóoche, eu prométoche, eu xuroche, o meu ego bícate, ao final da escena, ata o can é feliz. Era dolor e era cólera, era medo e aversión, era un amor sin medida, era un castigo de Dios. Que hai uns negros amores que índole pezamiento, que privan os espíritus, que turban as conciencias, que morden se acariñan, que cando miran queiman, que dan dores de rabia, que manchan e que afrentan. Mais val morrer de friaxe, que quentarse a súa fogueira. Porque mirabas a ese, parecía un diálogo dunha mala película, aquel, a ese, e seguía unha descripción calquera airada, ameazante, a presión das súas mans nos seus brazos que xa sabía que lle habían deixar morados. Ela baixaba a vista, choraba. Non o mirei, non o quería mirar. Por favor, non te enfades, non mirarei a ninguén máis, só terei ollos para ti. E esa frase viuna moitos anos máis tarde, case igual como título dunha película que non tivo valor. Só cando coñeceu a Nico, Marga esqueceu o medo. As palabras doces de Nico encheanlle o silencio. Os seus pasos ocupaban a soidade que deixara na casa un leve cheiro a rancio. A súa calor na cama, de seguro que escorrentaría o frío intruso que vivía baixo dela. Marga era feliz, e non hai un inimigo máis poderoso para o medo que a felicidade. Pero xa dixen que o medio paciente pode recuar, mas nunca desaparece. No tempo no que as risas de Marga resoaban nas paredes, o medo fíxose pequeno, casi insignificante. Nico pisaba cada vez que bailaba con Marga, esmagaba cada vez que abrazaba, afogaba cada vez que abicaba. O medo non sufría, deixábase facer, e collía fortas agardando o seu momento. Certa noite, Marga non deixou acesa ningunha luz para poder chorar a escuras. Se o medo tivese máis, restregarías. Foi cando as voces de Nico enxordecían a casa. Ao comezo, Marga non entendía. Preguntáballe a Nico as razóns polas que falaba tan alto. Preguntáballe motivos que el non tiña, que el non atopaba nas palabras. No canto de responder, Nico batía nela e o medo medraba. Medraba ata case engulir a Marta. Toda a miña vida tiven que loitar. Loitei con meu pai, loitei cos meus tíos, loitei cos meus irmáns. Unha moza non está segura nunha familia de homes, pero nunca pensei que teria que loitar na miña propia casa. Non deixes que a túa parella ocupe teu ser e a túa mente, de tal maneira que non haxa lugar para ti. Amar non é desaparecer. Muller golpeada non precisa de diagnósticos psiquiátricos, nin de diagnósticos sociais ou familiares sobre o correcto de aguantar a vida esta que é así. Muller golpeada é un corpo que xa por ser corpo leva o Big Bang entre as costelas para doerse sempre. Este é o único golpe inevitable que coñezo, o único diagnóstico posible do preciso. O demais chamase patadas. Un corsé verde, encorsetada, di Ruth. E a min venme a cabeza aquel corsé verde. Encorsetada, repite Ruth naquela relación. E mentres o corsé verde me pasa pola cabeza, nos falamos desa distancia. Eu sinalo coas mans. Entre as ideas e a experiencia que sempre nos atrapa. Malas caras, non digas, non vayas, non sexas. Culpable, lurpia, puta, perdóate. Esa relación. Un corsé non precisamente verde. Acaba o ano e facemos reconto. Os xornais rezan. 49 mulleres perderon a vida a mans das súas parellas. Eu pregúntome, como perdes unha vida? Esquécela de pronto na casa e xa non podes voltar, aínda sendo responsabilidade túa. As vosas metáforas fanos culpables. Os vosos pronomes, carne de cañón. Mariana Carmen e Elisa Jane perderon o aire estranguladas, non a vida. Silvia García, o pulso. Isabel Laureana, o corazón. Ana Gómez, o equilibrio. E os seus fillos a inocencia o vela morrer. Rosario perdeu a conciencia. Carmen, Elena, Ana, Alia, Celia, Jacqueline, Isabel, Ada, Flori, Juene e as que seguen faltando foron asasinadas. E hoxe queremos darles voz. O verdugo chama puta as mulleres que queren ter os seus mesmos dereitos. O que non sabe era que cumpriremos tamén coas obrigas. Se non atopan culpables, buscaremos a saída. A vida non pode perderse, moito menos buscarse cando se fica. Non te arrastres sobre o barro, non desistas aos seus pedidos. Sabes que segue pensando como humillarte de novo. Non renuncies á túa vida, vales máis do que crees.
Aínda que sempre sen medida, el te afunda con desdén. Di que és unha inútil, que non serves para nada. É un cínico arrogante o monstro que te maltrata. Intentas esconder marcas que el deixa na tua pele, aínda que aquelas máis amargas ninguén chas poida ver. Choras sempre a escondidas, pensando que cambiará. As súas súplicas llantiñas non che deixan avanzar. Non te enganes, ser realista, a besta sempre domina, deixa de ser pesimista, vai buscar unha saída. Pide axuda, non cales, sabes que non estarás soa. Somos moitas as culpables de amar a quen nos deshonra. Ti és o máis importante, nunca esquezas esta opción. Quererte e valorarte é a única condición. Aquel día que estás na ferraxería, eu fui buscar a Inés á súa casa para argallar algo para a festa do noso aniversario. Facíamos 16, non estaba. O tío Paco díxome que a tía levara a Inés ao oculista en Pontevedra. Non fixen nada, papá, xúrocho. Dixen que marchaba, pero agarroume por detrás. Díxome que era unha nena moi mala, que xa era tempo de que fose boa con el. Eu non quería, papá. Ti sabes o grande que é. Eu quería berrar, pero non puiden, de verdade que non. Tapoume a boca, faltábame o aire. Os pulmóns estaban a piques de estoupar. Cando rematou, díxome que fose para casa, que non dixese nada. Mamá estaba na cociña, a planar patacas. Eu boteime a chorar e conteille. Por que a ela, por que non a ti? Cruzoume a cara cunha labazada. Puta, non és máis que unha puta, dixo. Eu non quería, mamá. Sube para arriba, lávate e non contes isto máis. Ceamos mentres ti falabas e falabas. Había ovos fritos, patacas, e o seu silencio. Mamá era a raña do silencio. Entramos no pequeno apartamento do señor fulano de tal. Un televisor, unha moqueta marrón, unha mesa baixa, a señora fulana de tal co pelo tinguido en louro, e un longo canapé no que se acomodan os presentes. Ao que se ve, todos saben ao que viveron. Tamén o adiviño eu e a angustia que xa sinto sube de nivel, cando, tras cerrar a porta, quedo máis sós co home, a que non coñezco, que non me coñece, que empeza a espirme, que se desabrocha os botóns dos vaqueiros mentres me acaricio os peitos. Soño que fuxo nese mesmo momento, antes de que suceda o que debe suceder, pero quédome porque a Renaud, que está caloura no cuarto do lado, así o exixe. Dura moito, a mirada vaga no teto e o corpo afóndese nos cosíns baixo o peso do home calvo descoñecido. O seu vaivén provócame náuseas. Van pasando os minutos. A calor aumenta. Paréceme que o suplicio non terá fin. Volve Renaud ca súa conquista e agora revolvémonos os catro no sofá a cama diante do televisor apagado. Fa un esforzo de concentración para non sentir nada. O corpo transformase nunha masillo de algodón a mercede de todos. Cando cesan por fin os abufidos, só sinto o desexo de morrer. Teño 13 anos e medio e acabo de vivir a miña primeira orxía. Haberá máis, moitas máis. Orxías de 4, de 6, de 20 persoas. Non contento con meterme na súa cama, Renaud fará de min, nena morena e tímida, unha puta beneficiosa e calada. Manchada a miúdo, durante moito tempo, na porta do fin e outros lugares. Colexiala de día, xoguete submiso de noite. Esta é a miña vida. 10 individuos, 15 ás veces, pasarán polo meu corpo. Eu non conto para nada. Cerro os ollos, inerto, desconecto. Teño moito medo. Volvo a sentir pánico e agocheime debaixo da cama, encollida, como cando oía os seus pasos e temía os seus ataques de ira e os seus castigos inhumanos. Cando me privaba da comida, sufría cambras e picadas no estómago. Non tiña nada claro se de fame ou de angustia, pero daquela ainda desexaba fuxir custase o que custase e non me daba por vencida. E tratei de escapar sempre que tiven ocasión, por mínima que fose. Cando se presentaba, daba media volta e botaba a correr. Ele calzábame sempre e castigábame, unha e outra vez, sen testemunhas, sen límites, sen medida, con toda a impunidade do mundo, como se eu fose a raza. Ainda así, había unha diferenza. El detíñase antes de matarme, cando eu xa non tiña forzas para resistirme. Nese momento volvíase cariñoso. Gustábale dispoñer na miña vida e como segundo aos caprichosos se tratase, perdoarme e devolverme aos poucos. Administraba a miña saúde, o afecto e a comida, e retirábame todo de golpe cando lle saía dos veciños. Ás veces decidía non dirixirme a palabra durante semanas. Un bo día deixaba de falarme e eu non sabía por qué. Dáballe voltas á cabeza, pensando que fixera, en que ofendera e preguntáballe, pero el maltratábame co seu silencio, moito máis agresivo e cruel que os golpes. Ese comportamento volvíame tola, e suplicáballe que me dixese onde me equivocara, que fixera mal, que me volvese a falar, que me berrase se quería, pero que non guardase silencio. Decateime de que sen palabras os seres humanos nos convertemos en animais e perdemos a cultura. Era un castigo inhumano, prefería que me golpease. O mal era inmediato, manaba sangue, tiña mazaduras, doían os osos.
pero máis tarde limpaban as feridas con alcohol, aplicaban yodo, vendábame cuidadosamente e sorríame. Unha vez incluso me rompeu un brazo, foi sin querer. Tiña-me agarrada e eu revolvíle con tanta forza que oín como crevada, como se fose unha cana da beira do río. Ela lutoume sinceramente, pero botoume a mí as culpas. Rompíchelo adrede, fixéchelo para que eu me sinta mal, verdade? Es mala, que pretendes? Que dirán? Se algún día perezo morta. Abrirán as miñas gavetas, sacarán os meus calzóns ao sol, revisarán minuciosamente o meu pasado e dirán, quizáis, que o merezo. Levaba saia. Ia camiñando, divertida e case feliz por aquela rúa estreita, xusto na beira da rúa dereita, ao carón dunha panadería que arrefendía a azar. Levaba saia, aproximadamente 10 centímetros máis arriba dos xeonllos. Rozaba a canela con cada lancada grácil que daba meus pés. Ía calor e levaba saia porque era cómoda, porque tiña o bo exacto e me encantaban os seus pregues, a súa cor, eu con ela. Entón, un home, moito máis vello que a min, desde a beirarrúa de enfronte, xusto a miña altura, berroume, o que faría eu con esa saia. Ocorreu así. O home apenas sonriinte, máis ben serio, berroume, o que faría eu con esa saia. E miroume, coa certeza do que sabe que pode. Miroume con lascivia e prepotencia, coa mirada do señor, do dono, do primeiro, a autoridade na pirámide do poder. Entón eu, chea de orgullo, parei na baldosa e xireime, e con cara de soberbia, arqueando unha das miñas cellas, alcei a voz prepúber e dixenlle ben alto: non podes facer nada con ela, porque nin a muller nin a saia son túas. Aquel home enmudeceu. Observei a súa instantánea sorpresa mentres me xiraba. Case puiden sentila mentres volvía a camiñar co mesmo ímpeto que antes pola rúa. Tiña 13 anos, acababa de estrear unha nova saia e iso foi todo. Naquela rúa, aquel día, sucedeu aquilo e algo máis. Un home comprendeu que os seus improperios sempre tiveron resposta, aínda que non as escoitara nunca. Se son casada? Sí. Isto quere dicir que se levantou un acta nalgúna oficina e volveuse amarela co tempo. E que houbo ceremonia nunha igrexa, con padriños e todo. E o banquete, e a semana inteira en Acapulco. Non, xa non podo usar o meu vestido de boda. Subí de peso cos fillos, coas preocupacións. Xa ve vostede, non faltan. Con frecuencia, que podo predicir, o meu marido fai uso dos seus dereitos, ou como el lle gusta chamarlle, paga o débito conxugal, e dame a espalda, e ronca. Eu sempre me resisto, por decoro, pero sempre tamén cedo, por obediencia. Non, non me gusta nada, de calqueira modo non debería de gustarme, porque eu son decente, e ele é tan material. Ademais, preocúpame outro embarazo, e eses xadeos fortes, e o chirrido dos resortes da cama, que poden espertar os nenos que non dormen despois ata madrugada. Os maltratadores existen, e ás veces non son individuos con iniciais que nos presenta o xornal, nin individuo que tapa a cara co chaqueta a porta do xulgado. Os asasinos teñen nome e teñen face, e ás veces viven na nosa vila, na nosa rúa, no noso edificio, ás veces na nosa cama, e somos nosas vítimas. Nós, as mozas e mozos do Is Ponte Pedriña, seguiremos a loitar, incansables, para que algún día se poida dicir que a violencia contra as mulleres, simplemente por ser mulleres, xa non existe. Gracias a todos e todas. Comezan as historias con homes enfumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os xingaron, desde
corpo e alma, nos mercando calma.